Señoría, o compromiso de toda Galicia é o compromiso do Parlamento Galego e o compromiso do Goberno Galego. A poboación dos campamentos saharauis sigue sendo prioritaria en todos os plans de cooperación feitos por este Goberno e tamén polo Goberno anterior. Dende a Xunta levamos anos volcados en prestar axuda humanitaria aos campamentos de refugiados saharauis, tanto axuda alimentaria como material médico-sanitario como comisións médicas.